Isto que ven é un Bantac, ou o que é o mesmo un vehículo de alta mobilidade táctica. É un todoterreo altamente blindado, resistente ás balas e mesmo a certo tipo de artefactos explosivos. O seu destino pode ser Malaisia, Indonesia ou Singapur, pero nacen aquí, nesta factoría de Valga, líder no sector dos vehículos todoterreo. O conselleiro de Economía e Industria visitou esta mañá as instalacións de Eurovesa para coñecer o funcionamento desta empresa que ás súas costas arrastra 35 anos de traxectoria, na que a súa produción se foi diversificando dende o sector militar ao civil. Francisco Conde salientou ademais a aposta pola internacionalización coa súa incursión en 25 países diferentes. É unha boa mostra do que significa a Galicia industrial e a Galicia competitiva. Unha empresa que está facendo un oco moi importante no mercado gracias á súa diversificación, a súa innovación e a súa capacidade de internacionalización. Nestes momentos a empresa está traballando en 25 países, son máis de 2/3 a facturación que desenvolve a nivel internacional. De cara ao futuro, esta empresa radicada en Valga quere seguir apostando polas novas tecnoloxías, traballando arestora no desenvolvemento de vehículos híbridos e tamén eléctricos. Estamos traballando en proxectos como son hibridación, da hibridación á electrificación, pois é un paso razonablemente doado, quer decir, non supón un reto, que si supón un reto é facer isto para aplicacións como as que temos nós, que son vehículos todoterreo, e son vehículos moitas veces destinados a aplicacións militares. É un campo, digamos, bastante complexo. Outro dos estudos nos que traballa Eurovesa é no desenvolvemento dun vehículo non tripulado con aplicacións militares. Os nosos convois moitas veces estamos vendo que o vehículo que vai en cabeza é o primeiro que ten que sufrir as consecuencias dun ataque, non? E entón o feito de poder dispoñer dun vehículo non tripulado que sexa o primeiro vehículo que vai nun convoi e que vaya controlado por outros vehículos que ven na parte de atrás, pois o que vai ao fin e ao cabo é redundar na seguridade dos soldados e probablemente incluso salvar vidas. Por lo tanto, é unha aplicación moi estratégica. A día de hoxe a factoría traballa na creación de vehículos para países de Asia, Oriente Medio e varios de Europa. Segundo a dirección e a espera de novos proxectos, a carga de traballo na factoría de Valga está garantida alo menos pros vindeiros 2 anos.